benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio, na túa escola. Bos días, clementinos e clementinas. Benvidos á terceira edición do noso concurso Descubrindo Caldas, na vosa emisora favorita, Radio Clementina. Xa sabedes como funciona o concurso, pero por se acaso, imos lembrar como tedes que cubrir a folla de respostas. Tedes que rodear a letra da resposta correcta con boli non borrable ou con rotulador. E como sempre, se acertades as 3 preguntas de hoxe, entrarades no sorteo que se vai celebrar no mes de xuño. Entón, estádes preparados e preparadas? Nuno, damos paso á primeira pregunta de hoxe, a pregunta número 7. Que nome recibe a ponte romana de Caldas de Reis? A. Ponte Vermaña. B. Ponte do Barco. C. Ponte da Ramallosa. Repetimos para quen non o colleu a primeira. Que nome recibe a ponte romana de Caldas de Reis? A. Ponte Vermaña. B. Ponte do Barco. C. Ponte da Ramallosa. É a hora de comprobar se acertastes. Nuno, dinos logo, cal é a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 7 é a Ponte Vermaña. A ponte que está no centro da vila é a Ponte Vermaña, sobre o río do mesmo nome. É unha ponte que foi construída no século I, con 3 arcos de medio punto. Non era moi difícil, non si? Seguro que acertastes. Pois moita atención, que imos coa segunda pregunta de hoxe. Cando queiras, Hugo. Como se chama o primeiro pobo que habitou Caldas de Reis? A. Íberos. B. Fenicios. C. Cilenos. A ver, repetimos para quen teña dúbidas. Como se chama o primeiro pobo que habitou Caldas de Reis? A. Íberos. B. Fenicios. C. Cilenos. Houbo sorte coa pregunta número 8. Dinos, Hugo, cal era a resposta correcta? A resposta correcta á pregunta número 8 é a C. Cilenos. O primeiro pobo que habitou Caldas foi o dos cilenos. Formaban parte do conxunto de poboados celtas denominados galaicos. Mais tarde, os romanos invadiron estes povos e chamaron a estas terras Aquis Celenis, pobo das augas cilenas, ou Aquae Celenae. Isto está a rematar. Poñede moita atención á derradeira pregunta de hoxe. Adiante, Dani. Caldas de Reis destaca A. Polas súas praias, B. Polos seus lagos, C. Polas augas termais. A ver, escoitade outra vez a pregunta. Caldas de Reis destaca A. Polas súas praias, B. Polos seus lagos, C. Polas augas termais.
estáis a piques de comprobar se a vosa folla de respostas vai entrar no sorteo. Veña, Dani, que non podemos coa intriga. A resposta correcta da pregunta número 9 é a C, polas augas termais. Caldas ten unha forte tradición de augas termais curativas. Estas augas brotan da terra a 45 graus centígrados, ofrecendo as súas propiedades curativas para unha gran variedade de doenzas. Esperamos que teñades acertado todas as preguntas e que o pasarades tan ben como a nos facendo este programa. Moitas grazas por participar. Agardamos por vos o mes que ven para seguir descubrindo Caldas, aquí na Rede Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.